grazas a todo o mundo por vir a presentación. Son Carlos Rodas, veño un pouco a presentar o meu cómic, que despois de 4 anos de traballo, pois por fin está rematado. Para min é moi importante estarlo presentando aquí no Salón do Cómic de Cangas, porque foi precisamente onde comecei a facelo. Fai uns 4 anos, no taller de Mónico, que está por aí, pois tiven a sorte de poder asistir e probar un pouco a facer o que levo usando desde crío, pero esta vez dixen, bueno, vou animar a facer algo un pouco distinto tal, e quixen facer un cómic. Quixen comenzar por algo sinxelo, en plan 4 pasiniñas, a ver que tal, unha toma de contacto así rápida. O que fixen foi, teño aquí, de feito, guardado de entón, a primeira páxina que lle fixen, que foi esta de aquí. Que, como vedes, é moi prototraballo do que sería finalmente a propia páxina do cómic. Logo, avanzaría a cousa, faría máis debuxos, máis tal, e ao final acabaría facendo pois todo un cómic completo, asistindo un pouco a clases de cómic en Vigo, CAME, que está no centro, a verdad, moi ben, porque axudaronme moitísimos profesores a tomar contacto e aprender, e tamén fixen moitísimos amigos, fixemos moita comunidade, e foi pois un pouco o que vos quero animar nesta charla, a que emprendades, fagades comunidade, e que todo o que poidades facer de artístico vai nos facer máis humanos, e iso é o mellor que podemos facer nos tempos que corren, a verdad. Bueno, vou vos ensinar un pouco como quedou a páxina, esa primeira páxina que vos acabo de ensinar, ao final acabou sendo así. Como vedes, comecei facendo cousas a cor, porque agardaba facer algo moi diferente, que ao final pois acabei tirando ao branco e negro, un pouco por aforrar costes, porque é certo que o branco e negro é máis barato de imprimir e tal, outro pouco por aforrar tempo, porque facer todo un cómic a cor, sabedes que levoume bastante, facelo a cor levaríame moitísimo máis en apeteceme ver as cousas rematadas. Niso son moi ajouro e digo, bueno, pois quero rematar todo o que faga, non me quero embarcar nun proxecto que non teña un final. Aí quizás daría o meu primeiro consello para quen queira facer cómic ou emprender neste mundo, que é comezar polo final. A min parece importantísimo, porque moita xente empeza facendo a súa triloxía e di, guau, é que vou facer unha obra que abarque todo isto, logo pasa isto outro. Vale, pero como acaba? Para min parece o principal. Se sabes a onde vas, se sabes a onde tens que chegar, xa sabes como ir ata ali. Un pouco se estableces o final, podes comezar polo principio e a historia sae un pouco sola, por así decirlo, non? Entón, quizás ese sería o primeiro consello que tería que dar a hora de crear historias. O segundo sería ir de menos a máis. Eu neste cómic é o que dixen, empecé facendo esa páxina e outra páxina máis, e dixen eu, un cómic de 2 páxinas, buah, nunca había feito tal cousa, tal. Cando me vin, xa tiña 4 páxinas, e logo dixen, bueno, gústame, vou probar a facer 8 e pecho e fago unha grapa. Fixen 8, pechei e fixen unha grapa. Entón, collín e fun a unha feria de cómics en Vigo que se fixo, que era a Banda Feria, que se facía no Calvario, e levei ali as grapas, con tan boa sorte de que a xente gustaronlle, vendíanas en plan impresas en Vigo, grapadas na miña casa, tal, era como completamente autopublicado, sempre tirei un pouco por ali, pero porque quería ter un pouco control da miña obra, por así decirlo. Logo vos falarei un pouco dese tema, pero o punto é que tive boa sorte, tive boa recepción, a xente gustoulle, a xente pedía máis, preguntábame en plan, cando sacas a seguinte? De que vai ir agora? Como continúa isto? Non me pode deixar así? Eu, vale, perfecto, pois tiro. Entón, a seguinte fixen outras 13 páxinas na seguinte grapa, entón xa non eran 8, eran 8 de 13, xa tiña 20 algo páxinas, era como, espera, isto vai collendo corpo. Entón, para a seguinte, en vez de facer outras 13, outras 8, fixen como 30 páxinas máis. Esas recollín nun tomo que xa non era grapa, xa tiña que ir encolado porque xa tiña algo de grosor. Entón, aos poucos, cando me di conta, saía recopilando, a base de recopilatorios acabei co tomo que é agora, que son 128 páxinas. É un tomo bastante gordo, é como un manga prácticamente. Ese sería o consello un pouco que teño que dar, precisamente. Comezar de menos a máis para poder ter, para non aburrirte do proceso, para poder ter tamén un pouco
a motivación de rematei algo, continuo, rematei outra cousa, continuo, e tamén poder tomar contacto con este tipo de actividades que poden ser moi tediosas de forma moi paulatina, por así decirlo, en plan, comezas aos poucos, e se non che gusta sempre podes botar para atrás, sempre podes botar o freno e decir, bueno, ata aquí. Precisamente, comezando o que expliquei antes de comezar polo final, que é moi importante, tamén o é cando faz as grapas. Eu cada vez que facía unha grapa, un tomo, un recopilatorio, podía pechar a obra aí, e dicía, bueno, se pecho aquí, pechei. Pero, ao final, como continuaba, pois era un peche de capítulo. Entón, iba un pouco por esa liña. Eu tiña claro un final de todo, e canto máis avanzaba, ao final igual movíano un pouco se o necesitaba, pero en principio era o que era. Tiña que rematar así, xa o marquei desde o principio, e ao final pois cambiei un par de cousas para que a cousa cadrase mellor. Pero iso, a graza estaba en poder experimentar e poder disfrutar do proceso, que é o máis importante a hora de facer un cómic. Penso que disfrutar do proceso. Se non o faz, acabaste queimando, porque ao fin e ao cabo este tipo de actividades, case todas as actividades artísticas, por desgracia, tens nas que tomar un pouco como un hobby. Se non o tomas como un hobby, queimaste, porque dis, bueno, é que non gaño suficiente, é que non saco suficiente en tal, é que non se non acabaste frustrando, acabas tendo síndrome do impostor, acabas tendo un montón de problemas como artista que non deberías ter, que simplemente deberías estar disfrutando do teu traballo, do teu proceso. Entón, eu sempre recomendaría este tipo de obras, levalas o máis como hobby posible para non pillarlles asco, por así decirlo, porque é un pouco de sempre, en plan, sempre din traballa do que che gusta, non traballarás nunca, bueno, relativo. sí que hai moitísimo traballo incluso do que che gusta, entón intenta que disfrutar o máximo posible nese aspecto. Iso por unha parte. Por outra, é moi importante para min estar no Salón de Cómic de Cangas porque este cómic empezou un pouco motivado polos paisaxes do Morrazo, que isto é unha historia que non conto moito, pero é bastante curiosa. Fai 5 anos, porque fai 4 anos empecé o cómic, foi por primeira vez que non había ido nunca, que eu lembrase, seguro que sí, miña nai pode decirmo, a Cruz de Ermelo. Non sei se fora de crío, vale, pois fora de crío non me lembraba, pero fun con consciencia a Cruz de Ermelo en Mireina. Fomos a ver as estrelas porque eran as perseidas, entón dixemos, bueno, un mirador por aquí tal que este chulo para velas. Fomos a Cruz de Ermelo. E cando mirei a cruz no atardecer, unha locura, porque era a cruz, non sei se a coñeces, parece unha espada clavada na terra. Parece unha espada xigante de pedra comida polo musgo. Eu, pois, impresionoume moitísimo e dixen, teño que facer un debuxo con isto. E debusei, pois, unha camiseta con espadas clavadas e tal, e dixen, bueno, daquela estaba moi de moda un tipo de camisetas que eran, bueno, sabedes que me gusta deseñar camisetas e tal, pois daquela estaba de moda un tipo de camisetas que era un debuxiño adiante e un debuxo grande atrás. Entón dixen, bueno, pois fago un debuxo grande para atrás en plan de un campo cheo de espadas clavadas e fume de fondo e tal, e fago unha espada central que parezca a Cruz de Ermelo, tal, que parece aí un cruceiro, e dixen, que fago para adiante? Pois vou facer un lich, que son estas figuras que como un morto vivinte, un nigromante, algo así, vou facer un lich para adiante. E fixen unha ilustración moi parecida a esta para poñer aquí no peito. E bueno, gustoume a camiseta, vendeu bastante ben, a verdad, para ser das primeiras camisetas que fixen, dixen, bueno, mira. E en base a esa camiseta dixen, pois vou facer un cómic. E foi cando, precisamente, metíme no Salón de Cómic e provei. Pero que todo surdiu de unha visita a un paraxe daqui do Morrazo, en plan, entón, precisamente para min é moi importante o Salón do Cómic de aquí, porque non só me motivou a comezar a obra, senón tamén é de aquí, quero dicir, foi aquí onde me inspirei para facela. Entón, é curioso ver como ata neses detalles o sitio no que vivimos, a natureza que nos rodea, a historia e todo o que temos, nos motiva e nos pode sacar inspiración para facer este tipo de cousas. Entón, pois, anímovos, sempre vos animarei a viaxar, pararse un momento na zona na que estamos, mirar un pouco as cousas que nos rodean, e incluso a pedra máis pequecha e musgosa pode ser unha inspiración importante para facer calquer obra artística e calquer cousa que se che ocorra,
que logo poidas pois levar a moitísimo máis, como me pasou a min. E bueno, por outra parte, contarvos un pouco a experiencia de autopublicar, que eu desde sempre quixen, como non quería, foi un pouco cousa de como dous motivos para autopublicar. O primeiro é que gusta ter control da miña obra, non quería ter tempos, porque os tempos íanme rayar e ia dicir, bueno, teño que presentar en tal momento, teño que entregar en tal cousa, non quería ir ao meu ritmo, entón por iso decidín autopublicar. E por outro, foi un pouco obligado, porque ti cando, como xa vos contei que comecei facendo unha grapa e vendéndoa nun evento, xa había publicado parcialmente a obra, entón as editoriais xa din publicacións, as nosas publicacións teñen que estar inéditas completamente, non poden ir parciais. Isto non o sabía, entón, como había publicado parcialmente, xa non lles interesaba a maioría de editoriais, aínda que lle sacaras 3 euros unha vez. Xa como esos 3 euros xa non quedan con eles, entón xa non lles interesaba nese sentido, e dixen, bueno, pois é un camiño un pouco que o decidín sen decidilo, en plan, como que tocoume seguilo, por así decirlo. E bueno, ao final quedei contento, porque acabei facendo un par de presentacións que sempre teve moi boa acollida en Vigo, tive boa acollida tamén aquí en Cangas, en Wells, e finalmente, pois aquí. Entón, bueno, motivos a autopublicarvos, se o que queredes é iso, ter un pouco control da vosa obra, ter un pouco tempo, e ter un pouco, pois, se podedes permitírvolo, está super ben, porque é divertido. Tamén ten unha parte de frustración moi grande que é que non vas a cadar todo o público que che gustaría. Pero por outra parte tamén tens que decidir se é o que queres. Se o que queres é chegar, porque ao final pasa moito, en plan, se publicas nunha editorial e entre o que gañas, en plan, entre o que se quedan e o que gañas, o mellor sacas máis ou menos o mesmo que autopublicándote ti. Entón tens que decidir se queres quedar máis pequeno e local ou ir máis ao grande, porque máis ou menos o que saques pode ir máis ou menos igual. Bueno, o guai é que ao final tes os dereitos da tua obra, podes movelos, podes ir un pouco máis lonxe, podes intentar pois acadar espacios internacionais, que o meu seguinte paso. Bueno, pois pola miña parte, pouco máis, motivarvos a crear, a disfrutar de compartir o arte, que é o que nos fai humanos, disfrutar de moito da natureza, porque o que máis penso que o que máis inspira neste mundo. Se tedes calquer dúbida, estou aquí para responderla. Eu tiña unha pregunta, ademais de a natureza que te